O seguinte grupo chamase Pé de Pote, era decir que son de Mondariz, compañeros de anteriores batallas musicais que comenzaron hai máis de 25 anos e que formaron parte deste atípico conxunto Sol, no que o principal objetivo é a satisfacción persoal, de tocar música que nos gusta e de levala aos maiores oídos posibles. Intentamos, en fin, facer creatividade e modernidade, o afán de facer música galega, actual con vocación universal. Aí é nada. Con todos vos, Pé de Pote.